Que é o Proxecto A Terra? Pois a Terra é un proxecto que naceu a finais do 2022, levamos 2 anos traballando, un pequeno banco de terras pero a nivel comarcal, abarca os 25 concellos do VDR Limiar Noia, e a finalidade deste proxecto é poñer a terra en funcionamento. Temos ofertantes de terras e demandantes de terras, a idea é eso, pois poñer a terra en funcionamento, se a xente se quere desfacer das terras, que haxa posibles compradores, e sobre todo iniciar, que con este proxecto se axude a iniciar novos proxectos pois, tanto de tipo agrario, tanto de agricultura como de gandeiría, e que se abran novas explotacións ou incluso as que haxa que se amplíen. Esa é a finalidade. Estamos hoxe na bola, na primeira xornada, na primeira charla de presentación. Cales serán as seguintes? Pois a seguinte mañán temos en Sandiás, pasado temos en Maceda e o sábado temos en Vilar de Barrio, se non me equivoco. Vamos a ter charlas en todos os concellos do VDR, nos 25 concellos. E o que queremos é chegar pois, a xente de a pé, aos veciños que nos veñan a escoitar, que si precisan ou si queren que intentemos axudar na medida posible. Neste